Gracias. Isto que acabamos de ver é unha adaptación da historia que a modo de fábula escribiu o pediatra Carlos González para referirse gráficamente o que está a pasar coa atención ao parto aquí en España. A Organización Mundial da Saúde e moitas asociacións profesionais e de usuarias advirten que a atención ao parto pode mellorarse fomentando o papel protagonista da nai, recibindo o bebé nun entorno escuro, silencioso e tranquilo e só intervindo cando é necesario. Casilda Rodrigáñez, antropóloga e estudiosa da maternidade, escribiu unha vez: "Fuimos condenadas a parir con dolor y a vivir nuestras preñeces como un trabajo multiplicado, y desde luego que estamos sufriendo esta condena. Porque tan doloroso como puede ser una penetración si estamos presas de pánico, tensas, rígidas y sin lubricar, así lo son nuestras maternidades". Nós pertencemos ao colectivo Abrazos, comenzamos a usar a Casa da Muller, que agora é casi a nosa, fai máis dun ano. O noso obxectivo é apoiar as nais na crianza dos seus fillos e fillas. Reunímonos quincenalmente para ofrecer información e aclarar dúbidas e solucionar problemas que poidan aparecer. Pero o máis importante é que somos unha rede de axuda entre mulleres. Mulleres que conciben a crianza dos seus fillos e fillas dun xeito diferente. Baseado en atención a todas as súas necesidades, no contacto continuo co bebé, o respeto polos seus ritmos e a lactancia como forma de alimentación. Perdón. Así mesmo, apoiamos a atención ao embarazo, e unha atención ao embarazo e ao parto máis humana, natural e consciente. A sociedade do progreso na que vivimos oblíganos a correr a todas horas. Iso tamén nos leva a querer correr cando se trata da crianza dos nosos fillos. Cada vez deixamos menos sitio para que os nenos e nenas sexan iso mesmo, nenos e nenas, e demanden, xoguen, se manchen, berren, corran, caian e se levanten. Cada vez deixamos menos espacio para disfrutar xuntos. Mirámolos dende a nosa posición de autoridade, 1,60 m por riba deles. E a miúdo esquecemos baixar ata onde eles e elas están e pensar como nenos e nenas cada día, revolcarnos xuntos polo chan, contar contos, disfrazarnos con eles, mancharnos xuntos no parque, emporcarnos na cara con pintura, poñernos un xersei rayado con un pantalón de lunares, cantar como tolas pola rúa, pisando os charcos que deixou a choiva. Somos os verdadeiros mestres das nosas crianzas. O que nós fagamos é o que eles farán mañá. Se nós pegamos, elas e eles farano, e se berramos ou chantaxeamos. Pero se os amamos, eles e elas amarán tamén. Se os criamos con apego, adquirirán autonomía e confianza dabondo para percorrer esta vida de tolos. A razón dos grupos de apoio é que dende mediados do século pasado foise perdendo a memoria sobre a maneira natural e tradicional de criar os nosos fillos. As mulleres que decidimos dar teta encontrámonos cunha sociedade do biberón, na que está moi ben que deas teta, pero só ata os 6 meses, e se aparece algún problema, ninguén sabe solucionalo, sen recurrir á alimentación artificial. E o mesmo pasa coas correntes actuais de crianza, que apoian cousas como deixar chorar os nosos nenos ou non calmar as súas necesidades básicas. O seguinte que ides ver agora ilustra isto do que estamos a falar. Non hai nada inventado. Son situacións cotiás que nos atopamos todas nós todos os días do ano cando imos cos nosos nenos. Nunha sociedade que nos considera raras ou demasiado modernas por tentar criar os nosos fillos dende o respeto, o apego e a liberdade. Ides ver, ademais, como é o ambiente das nosas reunións, coas nosas criaturas correndo e facendo ruido. Non as calamos, senón que tratamos de aprender delas, xa que aínda non están condicionadas pola sociedade e están libres de prexuicios. Esperamos que vos guste e queremos dar as gracias sobre todo aos papás que nos comprenden e apoian e que sen eles non seríamos o que somos. Grazas á Concellería da Muller por ter apostado por nós e procurarnos un lugar onde facer todo isto posible e esa sensibilidade especial coas nosas necesidades e as das nosas criaturas á hora de plantexarnos talleres, charlas e conseguir recursos para facer todas as cousas. Sen a súa axuda, todo isto sería moito máis difícil. Gracias especiais tamén a Rosa por ter crido en nós e polo enorme apoio que nos brindou sempre. Gracias por crer na xeración do dobre sí, do sí aos dereitos da muller sen renunciar á faceta feminina e a poder criar, amamantar e amar os nosos fillos e fillas. Gracias a todos vos pola vosa cálida e afectuosa acollida e gracias especiais aos máis pequenos de Abrazos, que son os nosos verdadeiros mestres e guías neste camiño maravilloso que é a maternidade.